Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Un día fui toro y de pronto era buey. Luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. E abrimos esta terceira e última parte deste Verán Verán dende Sanxenxo. Antes de nada, lembrándolles, como sempre, o noso Facebook, tomen boa nota, facebook.com/programaverán verán. E que mellor que iniciar esta terceira parte que falando dun tema que gusta moito nesta casa, como son as festas, falando das festas dos Muíños en Meaño, unha festa que cumple 17 anos e que non nos quixemos perder aquí neste Verán Verán. Que tal, Silvana? Atópome na Festa dos Muíños de Meaño na súa 17ª edición. Espéranse máis de 350 comensais e ademais temos unha mostra labrega na súa 9ª edición e que ten moita, moita artesanía. Que temos aquí no posto hoxe na Festa dos Muíños de Meaño? Bueno, pois a ver, unhas machadiñas, viño xa de propia cepa, bueno, cousiñas que se van facendo así no tempo libre, claro, porque o viño ven da cepa, entón xa que poño no seu sitio, eso están colocadas perfectamente. Ese é un mueble reciclado, con palés, unha porta de lavadora, o que tiña por si pola casa todo tirado, entón xunteino. Isto ven un pouco porque, a ver, a mí gustame facer un pouco de todo. Entón, cando tens a idea, pois faz o que che gusta a ti, que realmente é o que che satisface, non? Faze o que che gusta, punto. A mí gustame moito traballarme, tamén, homer, encántame. De verdad, vivo pa eso. Ahora os outros traballos non os fago, xa moi bello, non? Pero xa o fixen antes, era bo. ¡Ay, gustaba de caralla! O polvo non o puxeron a repetir, senón repetíamos polvo pa diante e pa atrás. Dese había menos, pode menos, ser. Menos, menos. A carne buenísima. Sí. A mí mutaron este juez un pero... Pero... Pero máis como é, sí. Pensando que era carne, pero estaba... Pero os está rillado, eh? Está rillado, porque eu comín tamén. É o pulpo, é o pulpo, é hora que veña o café a tarde de Santiago. E quedamos listos. Quedamos listos, mira pa aquí. 3 kilos máis. Pa que viñamos non pa comer, é pa comer todo. É que comer todo senón outro ano non nos traio. Tu mira pa aquí. 3 kilos máis. É pa comer todo. Esta é a mellor cosa que hai. Oxe dicir que era un moi guapo, que tuveron o dato pa ti. Meu fillo, era un moi guapo. E así acabouse, así rematamos. Si, bolle de dama de honor. Así da gusto. Bolle de dama de honor, que se casa esperando. Pero mira. Auga. Auga. Auga, viño. E remarcouno. E remarcouno. O meu é clarete, eh? Sí. Pero moi bo, moi bo. Riquísimo. Riquísimo, é logo de onde somos. É o viño é do noso. Do noso rico Albariño. Eu traigo unha borracheira. Un poquinho, a ver. Arriba, arriba. Ahí está. Esa é unha maravilla, chaval. Ahora, para facer a digestión, hai que ir bailar. Hai que moverse un poquinho. Dar un pouco. Ahí está. Iso é unha preciosidade. Sí. O baile, para min, é a gloria. Sí. A gloria.
Silvana, nos pola nosa parte, rematamos aquí na Festa dos Muiños de Meaño. Eu non sei como é que en todas as reportaxes sempre me dan algo de beber, así que a gorxa, vémonos na próxima report, pero creo que non vou ter dor de gorxa nunca máis. Que viva a festa! Viva a festa! Viva! Bueno, pois así me gusta, David, nada de dores de gorxa e a hidratarse moito, que é moi importante e máis aínda no verán, nesta época na que estamos inmersos. E nos continuamos agora neste verán, falando de novo de pintura, concretamente do Memorial Carlos Perille, unha cita que reúne artistas a nivel nacional e internacional que ten lugar en Ferrol e que de seguido coñecemos da man da nosa compañeira Natalia Anguita. Arranca la novena edición del concurso de pintura al aire libre Memorial Carlos Perille. Artistas de nivel nacional e internacional se desplazan hasta la ciudad naval porque a lo largo de esta jornada se convierte en su musa. La sala de la autoridad portuaria se convierte en el lugar de encuentro, puesto que todos los maestros del pincel han llegado sobre las 8 de la mañana para sellar su lienzo y después volverán a las 5 con la obra terminada. Tras deliberar el jurado, podremos conocer quiénes son los ganadores de esta ocasión, pero antes vamos a conocer cómo lo están haciendo. Ferrol se convirtió en arte con la novena edición del concurso de pintura rápida al aire libre. Más de 40 artistas nacionales e internacionales participaron en esta prueba cuya técnica y estilo eran libres, mientras que el soporte tenía que ser rígido y sin haberlo tratado anteriormente. Desde las 8 de la mañana empezaron a llegar los participantes para formalizar su inscripción. Tras sellar los lienzos, el propio muelle, Ferrol Bello, la Plaza de Amboaje o la de Galicia fueron uno de los lugares más concurridos por los artistas, aunque les pudimos ver desplazados por numerosos lugares de la ciudad. En esta ocasión, el viento fue su principal enemigo. En esta edición podemos decir que el principal enemigo es el viento. Sí, sí. Es en esta edición, pero para nosotros, cuando pintamos en el exterior, lo peor es el viento. ¿Qué está plasmando en este lienzo? A Plaza Bella. ¿Tenía claro que quería plasmar en esta edición la Plaza Bella? Sí, era un motivo que xa tiña ganas de pintar fai anos. Decidín facelo hoxe, pero non contaba con este evento. ¿Es la primera vez que vienes a este concurso? No, ya hace como 3 o 4 certámenes. Lo que pasa es que ahora hacía años que no venía. Desde el 2015 o así. ¿Y desde dónde vienes? Pues vengo desde Lérida. Sí, ¿un poco lejos? Sí, bueno, lo que pasa es que como tengo raíces aquí también, de la familia, pues bueno, siempre también te hace ilusión de venir aquí a participar y también ver familia y todo. Estamos en la Plaza de Amboaje, el lugar mítico, ¿lo tenías claro que tenía que estar aquí? Sí, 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 porque ya hace tiempo que vengo y bueno, ya tenía una cosa en mente de qué es lo que quería hacer y tal. Y nada, pues ahora, a ver si sale bien. ¿Qué es lo que vas a querer hacer? Pues voy a... Mi pintura es muy expresionista y entonces quiero captar, como supongo que vendrá gente por aquí, quiero captar el movimiento de las personas. ¿Y usted de dónde procede? De Málaga. Bueno, de Ronda, Málaga, de la ciudad de Ronda, cerca de Málaga. ¿Y viene todos los años hasta aquí para participar? Todos los años no, porque la verdad que está un poquito lejos y no... Aunque me dedico esto a la pintura, pero no está tan cerca como venir cada año. Entonces, intento venir lo más posible. Me gusta el sitio, coincide con otro que hay en Lugo. Y después, a las 5 de la tarde, los artistas volvieron de nuevo para la sala a entregar sus trabajos y ser valorados por el jurado. Tras la deliberación, el primer premio recayó en Andrés Gabarre, el segundo lugar quedó la obra de Francisco Victoria Cánovas y el tercer lugar fue para Abraham Pinto. Pois moitos parabéns ao gañador deste certamen, a Andrés Gabarre, e moitísimas grazas tamén aos nosos compañeiros de Televisión de Ferrol por esta reportaxe. Nos abrimos xa a nosa última de radio entrevista deste verán, en este Porto Deportivo de Sanxenxo, Juan Carlos I. E continuamos falando de viño. Falamos de viño cunha grande entendida nesta materia, como é a nosa seguinte convidada, Mercedes González, sumiller. Moi boa tarde, benvida este verán. Boa tarde. Bueno, semana grande do viño temos, non? Nas Rías Baixas. Nas Rías Baixas semana grande, bueno, digamos 2 meses grandes, non? En Galicia fervemos por todas as esquinas, nas Rías Baixas, inda que agora están coa festa, todas as adegas están abertas a recibir coa ruta do viño visitas, así que
Ainda que sean 4 días agora de festa, a xente que non se desanime e que siga todos os meses participando das actividades. Falamos agora da calidade do viño. Para todos aqueles que non entendamos, digo entendamos porque eu non entendo prácticamente nada de viño, moito de viño, como podemos saber que estamos mercando un bo viño? Imagino que o selo da denominación de Orixe Rías Baixas será un selo de garantía, non? Pregunto. Evidentemente. Hai unha sevillana que empeza a mirar la cara a cara, que é a primeira. Efectivamente. Pois, así empeza a lección dun viño, non? Míralo, situarnos, neste caso estamos nas Rías Baixas, pero é importante, ten que ter un selo que é a garante da orixen, non? Se non hai isto, pois podemos estar bebendo calquer cousa. Ademais, como Galicia vende, se fala do concepto de Galicia Calidade, a xente tende a copiar e a imitar incluso cos nomes, non, para levar a confusión. Así que primeiro un selo que garanta a orixen, sin dúbida. Que garantías por continuar neste eido? Que garantías ten este selo? Decir, que representa? É un concepto de trazabilidade por completo, dende as plantas a produción, ao número de plantas por extensión, os rendimentos que se pode sacar de planta, os tipos de elaboracións permitidos, non se pode elaborar de todo nas Rías Baixas, as castes que están autorizadas, os tipos de elaboración e despois determinados tratamientos, o sea que é como un carné de identidade, non, completo. Mercedes, imos agora coa lección do viño para cada prato, se che parece. Se estamos nun evento que gusta moito aquí nesta terra, imaginamos, para un aperitivo, que viño pegaría cun aperitivo galego? Cun aperitivo galego? Aquí estamos con mar, non? Estamos con sal, necesitamos frescura. Podemos empezar por algo cómodo, fresco, de trago largo, que nos invite a meter unhas conchiñas, un viño, pero sin dúbida estamos nun país de queixos moi frescos tamén, e podemos xogar tamén cos queixos galegos, que van especialmente ben para os viños galegos, e despois dentro de todas as tipoloxías que se elaboran en Rías Baixas, sexa un viño máis xoven, un viño coa crianza con lías, un viño que fermentara ou se criara con madeira, pois podemos ir dun Arzoullo a un Tetilla, a un San Simón da Costa, e despois podemos entrar tamén con outro tipo de queixos que ainda que non están acollidos a denominación de momento, que moi particulares, queixos sumamente curados e incluso con fungo azul, e temos un abanico amplio para elexir, e despois con arroces, risotos, con setas, e que temos un abanico moi amplio. Estamos con aperitivo, depende tamén a idade que tengamos ou que teñamos o evento, o que se trata de disfrutar co viño, non? E non de sufrir. E sí que é certo que o concepto de aperitivo nos temos un pouco confundido, porque o aperitivo é para abrir boca, non para saciarnos, e cando cheguemos a sentarnos na mesa, xa non temos fome demais, fartos, ¿no? Demais, non? Entón, algo que fluya, que invita a frescura, e algo que fluya, basicamente. Seguimos coa nosa minuta, cun bo marisco. Cun bo marisco, aí xa poderíamos entrar en unhas cigalas, unhas nécoras, un centolo, sí, pois xa vamos crecendo en estrutura co viño, xa lle pedimos un pouquiño máis de corpo, un viño máis envolvente, con frescura, si é un viño ou un plato máis salino, pero sin dúbida temos que ir subindo de plato, subindo de estrutura co viño. Continuamos na nosa minuta. Peixe, cun peixe. Cun peixe, un peixe graso. Aí xa nos podemos ir a un crianza con lías, verdade? Ou a un viño con máis mineralidade tamén, a un fermentado en barrica, ou tamén ese tipo de viños tamén nos vale tamén para unha carne blanca, por exemplo. Non todo o mundo é de peixe, non? De coa carne, agora xa que continuamos. Claro, o que temos que ver, isto é como as parellas, como os matrimonios. Eu aporto positivo, ti aportas positivo, os dous vamos a crecer, non? Si eu vou a ser negativo para ti e te anulo, estamos aí os dous, pero nada, bo fichemos, non? Entón, se trata de non restar protagonismo, pero si potenciarse, non? Cunha carne, estamos falando de blancos, pero tamén Rías Baixas é unha zona de tintos. Importante, non? De recalcalo, iso tamén. Hai zonas de tintos, pois tan ancestrais como as uvas blancas que temos, que non sei se por suerte ou por desgracia a veces teñen que vir os de fora a decir que non é mellor o da veciña que o da muller, non? Neste caso temos uns tintos espectaculares, sí que son tintos de carácter,
tintos atlánticos, es decir, no podemos esperar sentarnos con un tinto galego que sea ahí algo lixeiro, ¿no? Temos que buscar carácter, neste caso atlanticidade, frescura, e temos castes pois, como a Espadeiro, como a Caíño, despois hacia a zona do Rosal, non tanto, pero hacia a zona do Condado, pois temos tamén unha cuna de Sousón, non? Que xa son máis embaucadores, xa van ganando en cordura e envolvendo máis, o sea que tanto temos tintos que nos valen para algún blanco, como por exemplo, cando falábamos de peixe, se lle metemos un peixe graso ao forno, un rodaballo, non de piscifactoría, porque ainda non chegamos ao momento de saber, non transforma ben o pienso de momento ese peixe, pero si un rodaballo da zona ou un coruxo, podemos perfectamente meterlle un espadeiro, un viño con carácter tinto, no caso de carnes, pois temos razas autóctonas tamén que acompañan perfectamente aos viños blancos máis maduros e viños tintos, sin dúbida, con moita chispa. A temperatura, imagino que é algo importantísimo para todo desfrutar tanto do albariño como do tinto. Cada cousa a súa temperatura, imagino, non? Sí, é importante. O que pasa é que a veces tamén un mal servicio nos pon os viños demasiado fríos, non? Eu creo que a xente que ven máis a Sanxenxo que a Sanxenxo prefire o viño a 6 grados que a 9 ou a 10, que como tiña que ser, non? Sí que é certo que tampouco non se molesta moito a xente en ter unha cava para viños blancos, e suelen acabar pois, en refrigeradores de refrescos. Bueno, se non temos outra cousa, pero un viño de Rías Baixas, 9, 10 grados, si é moi pizpireta, moi juvenil, ou si queremos facer algún truco térmico para que algo nos pase desapercibido, pois entón poñemos a 6 grados, pero demasiado frío para os viños, non? A veces, tamén é certo que podemos servirlo a 8, si fai moito calor, enseguida nos vai a temperar, non? Pero eu creo que 9 grados, 10 grados, para un bo tinto, para un bo blanco, para un tinto fresco, pero se non subimos un poquinho máis, para un blanco, sin dúbida, 9-10 grados. Pois, Mercedes, se parecemos cunha cata co que todo ilo conleva, é dicir, que vaso elixiríamos, a apertura da botella, como se serviría, e tamén, pois, o que para ti significaría pois, esta botella de viño que imos abrir, non? Imos vale. Con todos estes pasos. Aquí teríamos como dous criterios, non? Ou nos poñemos repugnantes co cal, moita xente xoven non empezaría a beber, entón tamén hai que facer todo asequible, e despois xa podemos ser máis rigurosos. Non? No caso dos nosos viños, pois, unha copa deste tipo está ben, sempre, evidentemente, mellor cristal que vidro, uh-huh. O plástico non. Os cataviños... Aquí pasa o vento que temos, sí. Non pasa nada, colocámoslo todo nun momentinho. Son as velas. Os cataviños... son prácticos e cómodos, pero se suelen utilizar máis para... buscas como máis o defecto, non? Digamos que intentas... porque cando te pos a catar, moitas veces eres un pouco transigente e buscas de todo. A veces xa lle dices a xente que sei o que bebes por aí, non? Non se pode ser tan indolente con un viño, pero bueno... que non hai outra cousa, pois utilizamos copas deste tipo, pero se nos vamos a este tipo, pois moito mellor, sí, máis que nada, porque dice que se exprese aí máis rápido o viño, di que un viño xoven, entendendo por xoven, non entendo por xoven un viño do ano, porque os nosos viños xa con 2 anos agora están como... e de aí para diante, ademais co albariño que ten unha capacidade de envellecer increíble, non? Uh-huh. Todavía nos vai a contar moito ao longo dos anos. Pois imos entonces con... sí, unha copa deste copa, tipo. Imos... coa cata, pero coa si apertura... quieres, servimos nesta, despois probamos nesta, e por si queres atopar un pouquinho máis a diferencia. Perfecto. É un bo xogo para facer en casa para... que tes amigos, botella tapada, lle sirves en 2 copas diferentes, e ao final é o mesmo viño. Sempre mirando eso para o cliente, a navalla que ten os sacacorchos, os sacarrollas, pois é para iso.
hay mucha gente que se acorta más arriba, dice, ¿qué tendencia? Tendencia, hay mucha gente que fixe hostelería pues, na inmigración, ¿no? Ao final nos vamos ao básico, ao clásico, cortamos por onde temos que cortar. Simplemente, más que nada, era porque os materiales dos que estaban feitos as cápsulas para que non nos caíra nada dentro, ¿no? E iso, procurar que non pareza que alguén mordeu, ¿no? Tamén hai que sacar a cápsula directamente, pero non procede. E despois este é un sacacorchos clásico de dous tempos e son os máis prácticos, ¿no? A veces hai algún tan complicado que eu teño comprado algún que o saco da caixa e despois non o dou metido sen haber utilizado, porque parece que hai que facer unha obra de ingeniería. Para volver a guardalo. Sí, entonces, o que sí que non convén atravesar o corcho para ¿Enteiro? Que non nos caiga nada dentro do viño. E despois subimos un pouquiño nun tempo e subimos un pouquiño no segundo tempo. Muy bien. E sabemos que cando está para salir, axudamos un pouco, máis que nada, porque a veces vamos un pouco o bruto e nos acaba rompendo o tapón. Pois imos agora así xa coa cata. Sí, porque xa ven ben un viño agora, verdad? Hombre, o viño ven ben sempre, verdad, de Mercedes? Pois sí, a verdade que sí. O servicio da copa, que ese xego tamén o podes facer en casa. Normalmente é onde cambia o diámetro da copa, é a mesma cantidade. Por eso que a hora de traballar coas copas o taberneiro ten que ser un pouco avispado, porque moitas veces me botache pouco e dices, mira, boteche o mismo que si fora nesta copa, ¿no? Tampouco convén botar a rebosar, porque tamén necesitamos que se exprese, darlle un xeito. Ahora fun sumamente generosa contigo, ¿eh? Muy bien. Pero bueno, como é o primeiro, vamos a inaugurar o pantano que decíamos. Perfecto. ¿Eh? Bueno, non hai festa sin brindis, como despois nos vamos a ir polas Rías Baixas, polos viños das Rías Baixas. Temos un viño que na expresión vedes que é moi fresco, amarelos, con escintilacións verdosas, nos está falando de frescura e de xuventude, non? E despois ten que ser criterios de calidade, ten que ser limpio e brillante. Xa nos tintos falaríamos de outros conceptos. Básicamente, iso é o que temos na copa. E metemos o nariz e a primeira impresión, a sensación de franqueza, de limpieza. O primeiro, metemos o nariz, me hule a Galicia, me hule a Rías Baixas, me hule a Albariño, eso é importante. Se desestiman defectos se eu subera, e a primeira impresión tamén busca se é frutal ou floral, pero sin tampouco grandes... Ao final, os criterios de calidade do viño son se é intenso, se é complexo. Vamos a meter o nariz esa primeira impresión. É fruta, na súa expresión. É Albariño, é que é fruta, non? Asoman esas notas, sobre todo, de cítricos, de fruta de oso, inda que hai pinceladas florales tamén. Aí, como de fondillo, pois hai unhas notas tamén como herbales, non? Pero, basicamente, obedece a variedade. Agitamos un pouco, ves, hai moito volumen. O que sí é certo é que vamos a ver como chora, porque os nosos viños bailan dunha maneira especial na copa e se agarran. E ten unha lágrima moi densa, moi glicérica. Nos está falando dese tipo de alcohol que é importante tamén nun viño, non? Que me está dicindo, pois que... O me está orientando, dice que posiblemente o que me atope na boca vai a ser envolvente, non? É unha característica tamén da uva albariña. Pois vamos a darlle... Probamos? A mí está moi bo, podo decir que está moi rico, pero a especialista Mercedes, a ver que nos diga ela... O nariz volve a presentarse na boca, é dicir, esos aromas que atopábamos no nariz se amplifican na boca, é moi cítrico, é un viño fresco, esa acidez se traduxo en frescura, é graxo na boca, é envolvente, nos fai como unha capiña, e despois, basicamente, é frutal. Sí que é certo que nos ten unhas pinceladas salinas nos laterales, é un viño de trago largo que invita a beber e que está esperando compañía rapidamente, non? Pois Mercedes, a compañía é moi grata, pero nos creo que temos que despedir xa esta entrevista porque non temos tempo para máis. Así que nesta mesma copiña, se parece ben, imos a brindar polos viños das Rías Baixas, pola DO, pola festa do Albariño, e porque a xente desfrute, a xente nova, maior,
Hay que se atrevan, sí, a descubrir que siempre hay algún viño que ellos vayan a encaixar, inda que digan, no son de viño, hay cosas muy jóvenes. Para todos los gustos y colores, ¿verdad? Para todos los gustos. Pues con esta mesa se nos quedamos. Quedan todos vosotros con los artistas de semana, con Ana Angueira. Nos voltamos a Vindeiro Benres, con máis e mellor. Se sean felices, continúen disfrutando deste verán. E agora sí, unha vez máis, saúde, Mercedes, un prazer. Saúde. Quien pudiera enamorarla, quien pudiera enamorarla, meu amigo. Canta un lugar y un mencer, en frauta de verde olivo. Canta un lugar y un mencer. Quien pudiera enamorarla, quien pudiera enamorarla, meu amigo. Quien pudiera enamorarla, quien pudiera enamorarla, meu amigo. Ten aires de fruto. Ten aires de frol recente, cosas de recién casada. ¿Quién pudiera enamorarla? ¿Quién pudiera enamorarla? Meu amigo. ¿Quién pudiera enamorarla? ¿Quién pudiera? Mente en sombra de sombra, e andar primero de río. Tal mente en sombra de sombra, e andar primero de río. ¿Quién pudiera enamorarla? ¿Quién pudiera enamorarla? Meu amigo. ¿Quién pudiera enamorarla? ¿Quién pudiera enamorarla? Meu amigo. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo.